Esta mañá a Xunta de Goberno Local aprobaba dúas actuacións incluídas no Post Plus da Deputación da Coruña para este ano, e cuxa execución será iminente. A primeira delas consistirá no arranxo dos actuais nichos do cemiterio municipal da Atalaya e a súa ampliación cun novo módulo de nichos. A obra tamén levará aparellada a mellora da accesibilidade do recinto. Segundo a propia alcaldesa María Xuxa Alfonso, tratábase dunha bella demanda por parte dos veciños. O arreglo no cementerio municipal de Atalá é algo que se leva demandando durante, dende hai varios anos, e, co cal, bueno, isto que vai a facer vai a ser completar o que xa levamos feito nestos dous anos en tema de limpeza no cementerio. E, a obra no cementerio consiste na reparación dos nichos a existentes que están perdendo o cemento e algúns deles están xa cos ferros ao aire reparación dos nichos existentes vais a facer unha rampa de acceso para mellorar a accesibilidade ao propio cementerio e tamén se vai a poñer un módulo novo de nichos e como digo, isto vai a completar ese traballo que se leva facendo xa de limpeza e de mantemento do cementerio nestes dous últimos anos A outra das actuacións aprobadas hoxe prevé a mellora dos accesos ao núcleo de Torea. É unha obra de uns 115.000 euros, é un importe importante, porque se trata de mellorar todo o acceso a, esta, a este lugar. Non? É un núcleo rural e vai a quedar, a verdade, unha obra moi bonita, preciosa, faise con moita calidade e nos parece que o rural tamén necesita e merece este tipo de obras que dignifiquen o rural. Sempre se fala de valorizar o rural e de facer obras que o dignifiquen e o valoricen e esta vai a ser un exemplo de iso.